O pasado ano, por estas datas, o Bloque Nacionalista Galego presentaba unha moción ao Pleno a través da cal reclamaba a recuperación e posta en valor do espazo natural da Praia da Corna. Daquela a proposta saíra adiante, pero a pesar diso, a día de hoxe os acordos seguen sen materializarse. Para os nacionalistas, o grupo de goberno debería iniciar dunha vez por todas e de forma inmediata os traballos necesarios para protexer e revalorizar este espazo natural, de gran valor paisaxístico e medioambiental, para evitar así a súa degradación, principalmente pola afluencia descontrolada de numerosas persoas na temporada estival. Daquela o BNG solicitaba na moción, que foi aprobada en pleno, que se buscara unha cualificación dentro da norma para este espazo, que podía ser, por exemplo, de paisaxe protegido ou un espazo natural de interés local. Pedía tamén que se fixeran plans de conservación, que incluíra sensibilización, conservación das especies que constitúen a riqueza natural deste entorno, pedía unha sensibilización en base de campañas, de panéis informativos, pedía que se dotase dos servizos necesarios para que a presenza do home non sexa gravosa para o medio ambiente en esta zona. En resumo, pedía unha serie de medidas cautelares, de cuidado e de protección para este entorno que non foron asumidas polo goberno municipal, a pesar de que o alcalde presuma dunha sensibilidade ecolóxica particular, socio de unha polo visto, socio de unha precisamente asociación de defensa do ecolóxica.